Unha, dúas, tres. Stop. ¿Qué pasa aí? Non rima. Rima perfectamente. Ramón con camión. A rima está perfecta. Fallará a métrica. Entón imos quitar unha sílaba de atrás para que quede Ramón tranquilo. Ramón. Que non pasa a diario. Eu quería por aquí un equipo voluntario. Marisa, directora, sempre toma o café. Cando chega o recreo, xogamos ao bilé. Moi ben, chega o fin de semana. Teño cartos para xuntar. Non sei por onde iremos, a mí gústame bailar. Ai, mira que desgracia, ainda non chegar a meta, pero ao final da carreira cae unha bicicleta. Na carreira de Carballo, cheguei de primeiro a meta, non houbo que me gañase, corre moito a bicicleta. Guai. Outro día na carreira, conseguí chegar a meta, choquei con unha pedra e pinchouse a bicicleta. Ata o 20 de marzo, vale? Temos prazo, hai tempo. A idea é que gravedes un vídeo que non pode pasar de 3 minutos, onde tendes que regueifar entre vós, ou con alguén da casa, ou coas profes, ou co panadeiro, ou co meu veciño. Gustou a actividade? Sí! Repetiremos a actividade? Sí! E agora xa rematamos. Hai a misa mentre todos. Un aplauso para as profes, o máis grande para vos.